Ben, pois, antes de máis, debo dicir que non fago literatura de creación, senón, en todo caso, reflexiono acerca da literatura, acerca dela, interésame neste sentido a literatura desde unha perspectiva sociolóxica, a literatura como institución social. Sería, de feito, é moito máis interesante a resposta á cuestión que se me fai agora no caso dun dramaturgo, dun novelista, sobre todo dun poeta, porque neste sentido, neste caso entraríamos no campo dos artistas, no campo da creación, por tanto, é moito máis atractivo o misterio que encerra o proceso creativo neste sentido. No meu caso, a resposta é moito máis mundana. Comecei a escribir simplemente por exixencias dos meus estudos de doutoramento.